Pregunta, cando comezou a existir Deus? Resposta, primeiro punto, Deus non ten principio nin fin, el é eterno e autoexistente. Éxodo 3, 1-4. Deus díxolle a Moisés, eu son o que son. E engadiu, dilles aos israelitas, o que me enviou a vos. Segundo punto, Deus é o que foi e será sempre. Apocalipse 1:8. O Señor Deus di, eu son o alfa e o omega, o que é, o que era e o que ha de vir, o Todopoderoso. Apocalipse 4:8. Os 4 seres viventes tiñan cada un 6 as estaban cheos de ollos por diante e por detrás. Non cesaban de dicir de día e de noite, Santo, Santo, Santo é o Señor Deus Todopoderoso, o que era, o que é e o que ha de vir. Terceiro punto, Deus é inmutable, non cambia nunca. Hebreos 1:2. Dobregarálos como un manto, e serán cambiados, pero ti permaneces o mesmo, e os teus anos non terán fin. Hebreos 1:3-8. Xesucristo é o mesmo onte, hoxe e para sempre. Cuarto punto, Deus é incorruptible e é o único inmortal. 1 Timoteo 6, 1:6, 1:7. El é o único que ten inmortalidade, que habita en luz inaccesible, a quen ningún home viu nin pode ver. A el sexan a honra e o poder eterno. Amén. Instrúe aos ricos deste mundo a non ser arrogantes nin a poñer a súa esperanza na incerteza das riquezas, senón en Deus, que nos provee de todo en abundancia para gozalo. Quinto punto, Deus tamén é chamado Pai Eterno. Isaías 9:6. Porque nos naceu un neno, déusenos un fillo, e a soberanía repousará sobre os seus ombreiros. E chamarase Maravilloso Conselleiro, Deus Todopoderoso, Pai Eterno, Príncipe da Paz. Sexto punto, Deus tamén é chamado o Deus vivo. Deuteronomio 3:3, 2:7. O Deus eterno é o teu refuxio, e debaixo de ti están os seus brazos eternos. Expulsará o inimigo da túa presenza e dirá, destrúeo. Hebreos 1:0, 3:1. Horrible cousa é caer nas mans do Deus vivo. Sétimo punto, Deus é Deus desde a eternidade ata a eternidade. Salmo 9:0, 2. Antes de que os montes nacesen e formases a terra e o mundo, desde a eternidade ata a eternidade, ti és Deus.